Ola, boa tarde. Mañá luns a frota galega deterá a súa actividade en protesta polas novas exixencias de control pesqueiro que veñen dende Europa. Esperanse lonxas pechadas e concentracións de barcos nos portos. Andrea. Sí, efectivamente, dende o sector do mar denuncian que esta nova normativa da Unión Europea non se axusta á realidade do seu traballo e que aumenta a presión administrativa. Nuns intres, neste Galicia Noticias, profundizamos nestas denuncias co patrón maior de Portosín, Isaac Gaciño. Máis protestas, os tractores manteñen o corte na Nacional 120 en Ourense contra o acordo co Mercosur. Máis de 200 persoas permanecen na avenida Ribeira Sacra despois de pasar a noite á intemperie. Demetrio. A intemperie e ao frío, e aquí continúan estes tractores cortando o tráfico nesta Nacional 120 ao seu paso pola cidade de Ourense, a altura do centro comercial Pontevella, e aquí van quedarse ata que os voten, así non lo din e así non lo van explicar nun intres tanto gandeiros como gandeiras que se manteñen concentradas e que pasaron esta madrugada aquí ao frío, unhas temperaturas moi baixas na cidade de Ourense. O 12 de agosto, Galicia vivirá un acontecemento histórico. Por primeira vez dende 1912, España poderá contemplar un eclipse de sol total e Galicia vai ser un lugar privilexado para contemplala. A febre por esta eclipse xa se nota, entre outros sectores, nas ópticas. A demanda de instrumentos para poder contemplara con seguridade está xa disparada. Eu recomendo mirar un pouco, estar mellor un minuto mirando, descansar o ollo, e despois volver a mirar, así mirar en intervalos cortos, non hacer unha mirada continua. A Policía Local de Pontevedra detivo un menor de idade acusado de agredir a súa nai cun coitelo despois de roubarlle a tarxeta de crédito a súa avoa. A intervención produciuse tras unha alerta recibida polo 112 durante a madrugada que informaba dunha agresión doméstica na que o mozo portaba unha arma branca. Ao ser localizado, o mozo iniciou unha fuxida que forzou os axentes a unha persecución, tanto a pé como en vehículo. Os axentes interviñeron a tarxeta de crédito subtraída, unha considerable suma de diñeiro e unha sustancia estupefaciente. Ben, a frota galega vai parar mañá luns de forma conxunta, fano para protestaren polo novo Regulamento Europeo de Control de Pesca. Din que lle sería imposible de cumprir. Andrea, a ver se non lo explican ben. Contanos. Sí, efectivamente, din dende o sector que estas novas normas non se axustan á realidade do seu traballo e que aumentan a presión administrativa. E para coñecer os detalles en profundidade estamos con Isaac Gaciño, que é o patrón maior de Portosín. Isaac, grazas por atendernos. Cales son estas normas que rexeitades dende o vosso sector? Bueno, as normas que rexeitamos non é as normas que queremos facer a causa, queremos que fagan unha modificación do regulamento de control, xa que non é compatible a forma de traballar nosa co que nos impón pola orden do día 10 de xaneiro a Unión Europea. Creemos que temos que ter unhas condicións óptimas para traballar, xa que o sector marítimo é o motor principal dos concellos de Galicia, e temos moito problemas na facilidade de traer os peixes e incluso de poñerlos a terra en unhas condicións óptimas para que sea a súa frescura adecuada para que os consumidores podan tomalo con máis mellor frescura posible. E que efectos pode ter isto para o sector se non hai cambios nesta normativa? Bueno, estamos dispostos a facer unha parada indefinida, xa que é inviable poder traballar nestas condicións que nos impoñen. É verdad que temos os partidos políticos aquí do Concello, todos os partidos políticos nos apoian nesta causa. Neste Porto do Son tendo as cofradías moi importantes, a de Portosín, que é o máis importante de Cerco, aquí a de Porto do Son, nas cales estamos unidos para poder facer todo o posible para que se modifiquen o reglamento e podamos traballar. Estás acabando ca flota por causa das órdenes que nos mandan desde Europa, e creo que temos que ter unha flexibilidade todos para poder traballar e chegar a que todos os meniños dos nosos mariñeiros podan ter un regalo en Reis e poder traballar en óptimas condicións. Moi ben, pois grazas, Isaac. Xa escoitástedes, estas son as denuncias do sector do mar a un día de comezar o paro indefinido. Este luns é outro día de movilizacións para a frota de baixura mentres os seus representantes nas confrarías se reúnen en Madrid. A cita é na Secretaría Xeral de Pesca. Exixen cambios na normativa europea de control das capturas. Primeiro, na obriga de avisar 4 horas antes da entrada a porto. Un enganchón, unha rotura dunha rede,
un peixe que che veña moi máis liado do normal fai que te atrases 5 ou 10 minutos e tens que mandar outra previa de outras 4 horas e tens que estar esperando no porto antes de entrar. Iso fai non inviable, a parte de que é un risco para a embarcación. Outra medida que rexeitan é a de anotar con exactitude o peso de todas as capturas nuns barcos pequenos que están en movimento. Fixeron a proba esta semana e tiveron moitos erros. É un peixe que che pese medio quilo, si cando chegas en terra, en vez de pesar medio quilo, que foi o que tu pesaste a bordo, che pesa 700 gramos, pois a sanción é de 3.000 euros. Ejemplos que mandamos esta semana, como dicía, de 17 especies pesadas, 11 mal, pois irían 11 especies mal pesadas por 3.000 euros cada especie, son 33.000 euros. Consideran que está en risco o futuro do sector e ameazan con que o paro sexa indefinido desde o martes. É un enorme imposible de cumplir, dende logo, se o lunes ás 4 da tarde que temos a reunión na Secretaría General de Pesca, non temos unha solución, o martes non poderemos salir ao mar, porque saliremos ao mar a pescar sancións e non a pescar peixes, que é o noso cometido. O tráfico na autovía que conecta Dozón e máis Ourense, a AG53, vai permanecer cortado por completo de 2 a 4 días a causa das obras de mantemento do viaduto sobre esa autovía. O motivo é a segunda fase dos traballos para renovaren e melloraren os apoios do taboleiro sobre as pilastras do viaduto. Leválos a cabo requerirá o izado da plataforma, o corte total do tráfico e tamén a habilitación do desvío correspondente. A actuación deberá repetirse por cada un dos puntos de apoio do tramo, polo que un dos carrís da vía permanecerá cortado entre o punto kilométrico 86 e máis a conexión coa A52 ata que rematen as obras previstas nesta vindeira primavera. Ben, un incendio calcinou parte dun establecemento de hostalería no casco vello de Vigo, correu a primeira hora desta mañá co local aínda pechado. Ao parecer, o lume orixinouse por un curtocircuito nun aparato de deshumidificación. Comezou e ardeu afectando o mobiliario e máis unha ventá. O fume tinguiu tamén parte da fachada do edificio no barrio do Berbés, aínda que non foi preciso desaloxar a ninguén. Unha patrulla da policía local interveu nun primeiro momento antes de que chegasen os bombeiros para sufocar as lapas. Tiveron que derrubar a porta para accederen ao interior do establecemento. Hai protestas dende o noso sector pesqueiro e tamén no noso agro. Seguen as movilizacións polos acordos co Mercosur. As protestas centranse sobre todo en Lugo e en Ourense. Como están os ánimos entre os agricultores nestes momentos? Demetrio, contanos. Piña, quero deixar o pale vir para cá. Pois xa poden comprobar vostedes agora mesmo, aquí están repoñendo un pouquiño de forzas. Esta foi unha madrugada longa e moi fría, porque moitos deles pasaron aquí á noite con temperaturas moi baixas, así que hai que botar un pouco de leña ao lume para ir collendo calor. Estamos con unha desas persoas afectadas, con Jessica Martínez, unha muller nova que leva anos traballando na gandería, destas novas xeracións que levan traballando no noso campo, que precisamente o seu futuro agora, Jessica, está no aire. Sí, a verdade é que sí, porque o tratado vai nos facer moito daño a todos, a gandeiros e agricultores e aos consumidores. Nada, estamos aquí luchando pues, todo o tempo que podamos. Dicíanos un compañero teu antes que aquí va a seguir hasta que vos voten. Sí, por supuesto. Un pouco para que nos fagamos unha idea, porque claro, cando pensamos das vosas protestas, das vosas queixas, do que estades trasladando as denuncias, pensades que polo vosso interese, pero detrás de todo isto tamén directamente nos afecta a todos os consumidores. Evidentemente, non vai haber unha carne de calidad, nin unha podamos competirnos unha produción para que o consumidor teña un produto que digas é bo. Eso vai nos afectar tanto a nós como produtores como a eles como consumidores, o bienestar animal e todo. Claro, porque vos tendes unhas normas, neste país temos unhas normas que a vos exixen que tendes que cumplilas e vos que denunciades que agora con este tratado van entrar produtos de outros países que se saltan estas normas. É que os países do Tratado de Mercosur utilizan fitosanitarios que nos levamos sin poder utilizar décadas. Despois as carnes hormonadas que eles aquí non poden facer eso ni de coña, vamos. Entonces, pues nada, estamos luchando e vamos a seguir luchando hasta que sea necesario. Hai un marxen ainda para a esperanza, porque ainda teñen que ese segundo trámite que teñen que pasar agora, ainda hai posibilidades de que os políticos actúen. Si nos escoitan e se poñen a ver o que nos estamos reclamando, que é con a total realidad, pois igual sí, pero si seguimos así e isto vai adiante non vamos a ter futuro ningún. Pero nin nós, nin as persoas que consuman os produtos que veñen de fora, porque non van ter opción a unha calidad. Perfecto, Jessica Martínez, moitas gracias por atendernos e sorte, porque o voso
traballo repercute en todos. En todos, moitas gracias. Respetan vostedes, ya que van continuar os gandeiros e as gandeiras nas próximas xornadas, están dispostos a seguir ata que os voten, e agora mesmo, como decíamos, un pouco de calor porque as temperaturas siguen a ser baixas aquí na cidade de Ourense. Pois cando son as 2:05 imos facer agora a nosa particular viaxe en directo por Galicia a través das cámaras que poden visitar na nosa web g24.gal. Así que comezamos en Ourense, onde esta fin de semana reina o atletismo e tamén nubes sobre a cidade, como estamos vendo agora. Pois atletismo coa celebración da Copa Galicia de Clubs de pista corta. En Lugo, os protagonistas esta fin de semana son os cans, alí a se celebrar a Exposición Internacional Canina. Na parroquia da Dina, en Portonovo, celebran o Santo Antón, do que precisamente falábamos onte. Agora mesmo está lucindo así Sanxenxo neste caso. Imos ata a montaña. O Cebreiro loce branco, con visita. Estamos vendo agora unhas visitas aí que ten esa localidade en directo. E agárdase máis coa caída da cota e as precipitacións, que chegarán mañá. Agárdase máis frío. Tamén hai neve en Manzaneda, na provincia de Ourense. Unha estampa bastante máis diferente, bastante clara, coa cantidade de neve que teñen. Esta fin de semana, a verdade é que se converte nunha estupenda opción de ocio. Faltan aínda uns días para os San Brais, pero as cegoñas xa levan semanas de volta en Galicia. Aseguran os observadores que cada ano chegan antes e confirman tamén os veciños da Limia, onde está unha das maiores colonias do país. Vámonos por o San Blas. Decías, as cigüeñas non ven por o San Blas, o Morro Rei, eu non sei como, era un conto dos vellos. Pero é que este ano hai para aí 2 meses que xa están aquí, ou máis. Eu creo que incluso algunhas xa non salen de aquí do país. Non sei onde se quedarán, pero de aquí de España algunhas xa non salen. Madrugan tanto que últimamente xa pasan aquí o Nadal. Cando foi no tempo marcharon, pero viñeron enseguida. Debe ser que andaban alá coas bombas por aí e viñeron, sí, dixeron, ai, mira María, mira onde están as cigüeñas, como van a estar, ainda non é tempo de vir? Velas! María é de San Pedro de Laroa, a avenida das Cegoñas. Mai que ningún sitio, non sei por que se lle deu por vir pai. Será porque hai que está o San Pedro e abre as portas. Hai unha ducia de niños ao longo da estrada e as cegoñas dedican boa parte do día a acondicionar o fogar para o nacemento dos polos. O que traballan, acarrando tanto rizo na boca. Madre mía, esa sí que traballa. Veñen e reparan a súa casiña, como é normal, está mollada do inverno, e van reparando hasta aí o mes de febreiro, que é cando empezan a sentarse por o huevo. Manuel é de Maceda e leva anos traballando na protección das cegoñas nesta zona, onde hai unhas décadas apenas se vían. Empezáronse no 97 con 4 ou 5 parexas, e hoxe temos 56. Observar as cegoñas, as súas rutinas e a maneira en que estas se relacionan entre elas é todo un pasatempo para os veciños destas zonas e tamén para moitos outros que veñen de pé feito para velas. A Coruña prepárase para un dos acontecementos do século. Falamos de eclipse solar do próximo mes de agosto, que terá nesta zona de Galicia un dos mellores escenarios para observalo. A demanda de aloxamento dispárase e tamén os precios, Mariola. Sí, o certo é que xa é complicado atopar a estas alturas unha praza libre nos hotéis para pernoctar na cidade na noite do 12 de agosto. Os hostaleiros calculan un aumento da demanda dun 40%, o que vai acompañado dunha suba nos prezos, coincidindo xa en temporada alta e coas días grandes das festas da Coruña. Chegan reservas nacionais, pero tamén de outros países, especialmente ingleses, franceses, canadianos e mesmo dos Estados Unidos. A expectación chega tamén ás ópticas, porque cada semana non deixan de recibirse pedidos de lentes especiais para ver a eclipse. E a cousa non é para menos, porque en Galicia non se volverá repetir un evento como este ata o 2180.
Pois precisamente o que falaba Mariola, a venda de gafas para ver esa eclipse de forma segura tamén está disparada. Nunha óptica de Santiago reciben pedidos a diario dende hai meses, algúns de miles de unidades e personalizadas. Quen queira seguir o eclipse ten cun telescopio ou fotografalo ten que saber que precisa tamén dun filtro especial. O último eclipse solar que se viu desde Galicia foi en marzo do ano pasado, un eclipse parcial. O próximo 12 de agosto acontecerá un eclipse total, o primeiro en máis dun século. En plena tarde farase de noite. Hai tanta expectación que as ópticas non paran de recibir pedidos de gafas protectoras. As gafas, claro, teñen que ser homologadas, que cumplan a norma ISO e que sexan certificadas pola Comunidade Europea, que leven a letras CE. Diferentes tipos, así, hai diferentes modelos, pero, bueno, a protección en todos eles ten que ser a mesma. Que ti podas mirar pola gafa e non sufras ningún peligro para mirar hacia o sol. Neste establecemento de Santiago levan vendido varios miles de gafas de eclipse nos últimos meses e teñen encargos grandes de empresas para personalizalas, como estas para a Galega e outras para un banco de Zaragoza. Eu recomendo mirar un pouco, estar mellor un minuto mirando, descansar o ollo e despois volver a mirar, así mirar en intervalos cortos, non hacer unha mirada continua. Coller gafas tamén para os nenos pequenos para que tamén as usen. Claro, os nenos moi pequenos son tamén moi curiosos e queren mirar o que ve a xente. Entonces, eles tamén, a retina, o ollo que teñen está en crecimiento. Son moito máis sensibles á cantidad de luz, poden dañar moito máis rapidamente, moito máis facilmente o ollo, claro. A xente que usa telescopios ou que estean interesados en fotografar o eclipse debe saber que hai filtros para acoplar a estes aparellos e tamén prismáticos especiais que só valen para mirar o sol. Estos filtros o que fan é reducir a entrada de radiacións para non quemar, nin cando estás mirando, non quemar a retina, nin quemar incluso o aparato co que estás observando. Os aparatos levan lentes que son como lupas, entonces se ti miras co aparato e miras a través desa lupa, toda esa cantidad de radiación entrache no ollo, é como se che queimara. Como cando éramos pequenos poñíamos a lupa diante do papel hacia o sol e queimaba o papel. Pois ese efecto sería o mismo, pero contra o ollo. O eclipse tamén se pode observar indirectamente e sen ningún perigo a través dunha proxección. As gafas son reutilizables se se gardan con cuidado de non rayalas para o eclipse do ano que ven. Esta fin de semana celébrase en Xinzo un campeonato de futbolino que participan xogadores de toda España. Hoxe disputas a modalidade parado, que neste deporte significa algo diferente, Alberto. Para moitos de nós é un entretemento, pero para os que participaron na Open de Xinzo, o futbolín é algo máis que un deporte. Hoxe remata na capital da Limia o campeonato Máster Alagoa na modalidade de parada, unha das máis practicadas do futbolín. Outras modalidades nas que competiron os xogadores ao longo de toda a fin de semana foi movemento ou cego. O primeiro premio é de 1.200 euros para o gañador. O campeonato nas previas do Entroido na capital da Limia celébrase no pabillón municipal. O futbolín é unha práctica moi galega, non en vano o seu inventor foi un fisterrán, Alexandre de Fisterra, cando a principios do século pasado estaba ferido nun hospital de Barcelona e ideou un xogo para os rapaces ingresados para que poideran entreterse. Grazas, Alberto. O botelo, senlleiro na nosa gastronomía, reivindica tamén o seu espazo como manxar propio do inverno. Trátase dun produto moi popular na zona da Fonsagrada que se elabora con costela adubada e embutida no estómago do porco, aínda que nos últimos tempos tamén se fai coa tripa. Desta fábrica saen ao ano 40.000 botelos, un embutido originario da Fonsagrada que na zona elaboran exclusivamente con costela. O botelo daqui solamente leva costilla, o que é a costela, digamos, tradicional do porco, máis o que é a corteza, o que é a piel, e non leva máis nada. Porque hai noutros sitios que lles meten, pois, metenlles rabo, metenlles lengua, aquí na Fonsagrada non. A costela adubada é a clave deste produto que antigamente se consumía no inverno e que hoxe é posible comprar durante todo o ano. O botelo tradicional vai no estómago do porco. O estómago é o que se facía antiguamente, porque conservábase mellor.
O que pasa é que hoxe en día solamente se fai así en ocasións como para o carnaval, pois claro, é moi laborioso. Isto é unha cousa que hai que coser, cada botelo hai que facelo á mão, é dicir, con agulla, coselo con fío, entón, claro, iso para sacalo á venta habería que vendelo a un precio moi alto. O máis común é embutilo no cego do cocho, que tamén vai adubado. Tal é a zona deste produto que na Fonsagrada conta cunha festa propia. A deste ano é a primeira fin de semana de febreiro. Seguro que o notaron que foi unha noite ben fría en Arzúa. Preto das 10 da mañá os termómetros baixaban ata os 2,3 graus baixo cero. É o rexistro mínimo doxe. Galicia está baixo influencia dunha masa de aire frío que vai quedar con nós ata o martes. Para mañá agárdanse precipitacións e que a cota de neve baixe ata os 800 metros, polo que se agarda máis neve nas montañas de Lugo e Ourense. Na miña casa estaba completamente, que se vía unha capa que brillaba de xeo, pero aquí ao soliño estamos de maravilla. Blancos de todo. Como non se recorda fai moitos anos. Moito frío, porque fixe moita xeada. Esta noite xeou moito. Facía moito frío esta mañá. Non, deso nada. Aguantámoslo, temos que aguantar. Non é polo que nos guste. Hombre, ás 8 da mañá que estou aquí eu... Pero bueno, non hai nada que pedir, está ben así. Temos que ter de todo. E claro, cando vai frío, este, do que imos falar agora, é un dos pratos que mellor acae. Coa carne que leva podese estudar a anatomía do porco porque leva case de todo. Acostuma acompañarse de garbanzos e verdura de temporada. Así que seguro que xa saben de que estamos falando, do cocido. Coámonos na cociña dun mesón en Lugo. O noso cocido é máis ben de porco. Leva lacón, cachola, soá, chorizos, garbanzos, pataca, verdura. Solemos poñer das dúas verduras, repolo e nabiza. O cocido é o prato estrela durante o inverno. É apetecible. Co frío queda todo moi ben. Sobre neste tempo que fai frío e tal sempre apetece. Me gustan os garbanzos, me gusta la carne, chorizo, todo o que le echan. Dá moitas vitaminas e tens que ir traballar, pois vas con moitas máis forzas, con moitas máis ganas. Hai que aproveitar porque cada parte do porco pois ten o seu sabor distinto, entonces pois é un plato típico pois para comer en compañía da familia ou dos amigos. En moitos establecementos xa hai lista de agarda. Aquí figura na carta desde outubro e ata maio. Os fogóns préndense ás 9 porque facer o cocido leva o seu tempo. Primeiro cocemos a carne e os garbanzos. Eso leva moito tempo, 4 ou 5 horas. E logo, unha vez que está cocida a carne, botamos a verdura. A verdura nada, en media hora, 3/4 de hora, pois cócese. E a pataca o mismo. Un prato que cada inverno senta a moitos en torno á mesa. Malia que hoxe en día podemos atopar no mercado fruita de Bran en pleno inverno, o prezo e o sabor pois poden ser bastante diferentes. Os froiteiros recomendan apostar polo produto de temporada. Consumir froita sempre é un bo consello, pero mellor que sexa de temporada. Podemos conseguir nestes momentos cereixa, peladillos, froita de oso que serían de verán? Sí, pero traendos do hemisferio sur. A calidad non vai ser a mesma. O transporte, o valor nutricional desa froita non é a mesma que tomala na súa temporada. A cereixa, por exemplo, que temos de Chile non ten o mesmo sabor que a que se produce aquí en España. Está rica? Sí, pero non é o que nós estamos acostumbrados. As cámaras de maduración, os barcos, os avións permítennos ter cereixas de Chile ou melóns do Brasil en pleno inverno. Pero pode ser que o capricho nos saia insípido ou a prezo de ouro. A cereixa, por exemplo, ahora, hombre, está boa, pero está mellor no verano. Esa froita, se non é de tempada, non me sabe igual, ni moito menos, a non ser que sexa tropical, entonces, bueno. E os mangos de barco son mangos que os recollen verdes, que maduran en cámaras, maduran incluso nas casas unha vez os compras, e o sabor e as cualidades pois son distintas, ben afectadas. Quero uvas sin semillas, dicir, mira, pero uvas sin semillas é de, agora ven de Perú. E teño que dicir, hai xente que dice, no, pois é lo que come, bueno, pois nada, hacer. Recordan os froiteiros que a natureza é sabia e cada tempo ten a súa froita. Agora toca protexerse do frío coas vitaminas dos cítricos, as mazás, os caquis ou os kibis do país. Están moi ricos, máis ricos que os cespri e esos de aí por aí fora, moito máis. E sabes a diferencia, o kiwi gallego, que pues, está vendendo un tamaño moi bo,
a 2,95, cando o kiwi en Nova Zelanda está casi 6 euros. Salvo causos excepcionais, o mellor dun antoxo, cousas así. Pero xeralmente collemos sempre fruta nacional, que a que máis nos gusta, e hai que tirar un pouco por a nosa terra. E se precisamos antioxidantes, en vez de arandos do Perú a 20 euros o kilo, temos granada andaluza a 3. O caso din aquí é preguntar aos que máis saben pola alternativa máis sostible, saborosa e nutritiva de cada época do ano.